na cidade de A Coruña. Encaramado sobre as antigas murallas que miran cara ao mar, existe un lugar onde a historia e a natureza se funden nunha abraiante armonía. Chámase o Xardín de San Carlos. É un dos recunchos máis fermosos e cargados de significado de toda Galicia. A súa historia comeza no século XIV, cando este lugar era un bastión defensivo fora das murallas da cidade. Co paso dos séculos, foi perdendo importancia militar ata que un polvorín que gardaba no seu interior fixo explosión, deixando abandonado. Mais no século XVIII, o gobernador Carlos de Crois recuperouno como xardín. En 1834, o gobernador Francisco de Mazarredo deulle o aspecto romántico que conserva hoxe en día. Pero o que fai verdadeiramente singlar a este xardín é o que garda no seu corazón. A tumba dun xeral escocés chamado John Moore, nacido en Glasgow en 1761. John foi un dos militares máis respectados do exército británico. Era coñecido non só pola súa pericia en combate, senón tamén pola humanidade con que trataba aos seus soldados, sendo o primeiro xeral en tratalos como persoas. A súa fama chegou a todos os recunchos de Europa. En 1808, John foi destinado á Península Ibérica para loitar contra as tropas napoleónicas que invadiran España, mais a campaña tornouse nun pesadelo. Acosado polo exército do mariscal Soult, con 20.000 soldados franceses pisándolle os talóns, John ordenou unha dura retirada a través dos nevados montes de León e do macizo galaico. Eses seus 14.000 homes chegaron extenuados á Coruña, onde agardaban os barcos que os salvarían. Pero os franceses chegaron antes de que puidesen embarcar. O 16 de xaneiro de 1809, no chan de Elviña, ás portas de A Coruña, libouse a batalla que pasaría a historia. John Moore escolleu aos seus mellores homes para defender as posicións e dar tempo ao resto do exército para embarcar. Os británicos loitaron con todo o que tiñan, e conseguiron o que parecía imposible: rexeitar os ataques franceses e salvar o groso do exército. Mais durante a batalla, John recibiu o impacto dunha bala de canón que lle destrozou o peito. O escocés caeu do cabalo, mais permaneceu consciente. «Si, estou ferido, e mortalmente», dixo o coronel Graham. Horas despois, John faleceu na casa dun comerciante coruñés, mais con tempo de saber que o seu exército se salvara. Cumpríase así o seu desexo de ser enterrado onde caese en combate. Os seus Highlanders enterrárono durante a noite, nunha tumba provisional aos pés do bastión de San Carlos. O mariscal Soult, o seu propio inimigo, ordenou honralo coa inscrición: «Aquí caeu John Moore, xeral en xefe do exército inglés». Mais a historia de John Moore non remata coa súa morte. Existe unha lenda que di que cada 16 de xaneiro, no aniversario do seu falecemento, unha figura feminina de branco aparece no xardín. É o espírito de Esther Stanhope, a aristócrata inglesa que amou ao xeral con paixón e que gardou ata o día da súa morte un gigante de John, salvando o mesmo dun naufraxio. Dice que o seu espírito achégase á tumba e deposita unha flor, como homenaxe eterno ao home que amou. A memoria de John Moore inspirou a grandes poetas. O irlandés Charles Golfe escribiu en inglés o famoso poema O enterro de Sir John Moore tras Coruña, que se converteu nun dos máis coñecidos da literatura romántica. E a nosa propia Rosalía de Castro, a voz máis grande da literatura galega, dedicoulle unhas fermosas estrofas en galego na tomba do xeneral inglés John Moore. Ambos poemas están gravados en lápidas no propio xardín, como testemuño da pegada que este home deixou en Galicia. Hoxe, o Xardín de San Carlos é un lugar de paz e memoria. Dende o seu mirador, pódese contemplar todo o porto de A Coruña e o Atlántico que John Moore nunca volveu cruzar. Dous enormes olmos centenarios dan sombra ao recinto, e entre as súas flores e arbustos reposan tamén as memorias dos 172 mariños británicos que morreron no naufraxio do buque Serpent, en 1890, preto do Cabo Vilán. Este xardín, en definitiva, un lugar onde a historia se respira en cada pedra. O Xardín de San Carlos é moito máis que un parque. É un símbolo da relación entre Galicia e Gran Bretaña, forxada no sangue e na honra dun home que escolleu esta terra como o seu último fogar. É un recordatorio de que a historia non vive só nos libros, senón tamén nas pedras, nos árbores e no vento que sopra dende o mar.
Se algunha vez visitades a Coruña, non deixedes de achegarvos a este lugar único, onde o pasado e o presente conviven en silencio.